A Superliga 2 iniciou a segunda volta co descanso do Rotogal. Os boirenses afrontan o parón da competición no terceiro lugar empatados a puntos co Textil Santanderina. Esta fin de semana comezou a segunda volta da Superliga 2 e o Rotogal viviu a súa xornada de descanso. Os boirenses non xogaron, o igual que pasou no arranque da Liga, xa que ao ser impares no grupo A, cada fin de semana un equipo descansa. O conxunto adestrado por Adrián Alves comezou as vacacións do Nadal antes de tempo e, a pesar de non competir a pasada fin de semana, chega ao parón da División de Prata no terceiro lugar da clasificación. Os boirenses gañaron o seu último partido 2025, o disputado o 13 de decembro na Cachada ante a Universidade de Valladolid. Encontro inmaculado que se anotaron por 3-0 e que de guas os de Alves, sobre todo tras a derrota do seu perseguidor, o Vigo Voleibol, na cancha do Cid Jovellanos. O Rotogal permanece no terceiro posto, empatado a 21 puntos co Textil Santanderina, que ten pendente de xogar o seu encontro da xornada 11ª na casa do Soa Canarias, adiado ata 1 de febreiro. O Boiro soñaba con disputar a Copa Príncipe, pero a diferenza de puntos dos cántabros deixounos fora da competición que se xoga entre o 9 e 11 de xaneiro en Pinto. O primeiro duelo do ano boirense será na casa e recibirá a visita do Cid Jovellanos, rival que lle pisa os talóns aos boirenses, xa que é cuarto clasificado do grupo A e ten un punto menos que o Rotogal. A Superliga 2 retomarase o vindeiro 17 de xaneiro con este duelo clave para os boirenses nas súas aspiracións de rematar a campaña o máis alto posible na clasificación.